A Pobra demanda a cobertura total das prazas de médicos e o PAC a tempo completo en pleno verán. Denuncian que o centro de saúde ten só 3 médicos e non están cubertas as urxencias. Os xardíns Valle Inclán volveron a ser o punto de encontro da veciñanza da Pobra do Caramiñal, que respondeu un venres máis á convocatoria da Plataforma de Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Decenas de veciños e veciñas acudiron para reclamar a cobertura total das prazas e a apertura do PAC polas tardes. O centro no verán está fatal, fatal. As enfermeras mismas, os enfermeros, o personal sanitario está agotado, non pode máis. A población está triplicada e despois de estar triplicada, ainda encima faltan médicos. Pola mañán só hai 3 médicos, non hai ningún de urgencias, polo tanto, se teñen algunha urgencia, teñen que salir e non poden atender a ciudadanía. Está mal. As enfermeras ainda están todas menos unha, pero pola tarde só hai un médico. O PAC non funciona, nós necesitamos un PAC, sobre todo para urgencias. Necesitamos un PAC ás 24 horas do día, porque a población está triplicada, non hai médicos, non hai asistencia, para calquer cousa están moitísimo tempo e a ciudadanía está sin atender. Van xa numerosos meses de protestas, sen embargo, non teñen unha resposta positiva da Xunta, sobre todo con respecto á apertura do PAC en horario de tarde. O que é a Xunta de Galicia está intentando, ou parece que está intentando, quitar os PAC. Claro que un PAC leva personal, pero teñen que poñer personal. É o que necesitamos, tener unha sanidade digna, unha sanidade onde seamos atendidos e onde sea universal e gratuita para todos. E non teñamos que ir a Ribeira ou teñamos que ir ao hospital. O que se pode solucionar en primeira instancia no PAC da Pobra, pois sería unha forma tamén de aliserar o hospital e o aliserar Ribeira. Pero, bueno, non o dan entendido, nin hai forma de que o entendan. Por lo tanto, a ver, teremos que seguir loitando continuamente para poder conseguilo. Pediu máis investimentos na sanidade pública e, en concreto, na atención primaria. Non están gastando cartos en sanidade, ao contrario, están quitando diñeiro á sanidade pública para darlo á privada. E iso sí que non se pode permitir. A falta de médicos, lamenta, é debido ás vacacións dos facultativos e a non cobertura desas ausencias con sustitutos. Entonces, claro, eles teñen dereito ás súas vacacións. Pero a Xunta ten que ter previsto, a Sanidade ten que ter previsto que hai uns médicos que poden estar de sustitutos para ocupar esos postos de traballo. Hai algúns que están por enfermedade tamén en outros centros, en outros sitios, e que eles nada, como reparten os pacientes entre os demais médicos. E iso non é unha sanidade de calidade. Non ten calidade ninguna. Esta situación está a provocar longas esperas entre os pacientes para poder ser atendidos. É unha vergonza, É unha vergonza, porque no mes de agosto hubo quen pideu cita, a ver, así claramente cita, e que lla deron ao cabo de 20 días. E incluso citas telefónicas, porque claro, non poden atender a toda a cantidade de xente que hai. E me imagino que en outros povos será o mismo, pero aquí na Pobra estamos atosigados de traballo. Entendes? Eso é que nos din o personal sanitario do centro, o sea, mañán mismo. Ademais, sinalou que as concentracións están abertas para toda a cidadanía e que a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública non é un partido político. Vamos en contra, a ver, claramente que vamos en contra da dereita. Non vamos en contra da dereita, vamos en contra de aqueles que non funcionan do sistema administrativo que ten a Xunta de Galicia. Nos vamos a favor de todos aqueles partidos que levan no seu programa unha sanidade gratuita, universal e de calidade. Por lo tanto, os que beneficien a sanidade privada, nós non podemos estar de acordo. Estamos de acordo con todas aquelas entidades, sean partidos, sean asociacións, sean o que sean, que estén a favor dunha sanidade libre, unha sanidade de calidade, unha sanidade pública e gratuita e universal. Afirmou que están abertas para todo o mundo de calquer cor política que quere lotar por unha sanidade pública universal e de calidade.